Aumentamos ata 65 millóns de euros unha tripa uh, liña de axudas destinada a impulsar a incorporación dos mozos, a actividade agraria, a apoyar os investimentos en explotacións agrícolas e a acompañar o desenvolvemento das grandes das granxas pequenas. En definitiva, estamos incrementando esta primeira liña de 65 millóns de euros que desenvolve o plan que presentamos, creo recordar, fai escasas semanas eh, no uh, rol de prensa do Consello da Xunta. Son axudas que bateron récords, eh, me refiro má incorporación de mozos no pasado exercicio 2016 e agora vamos a poñer para o ano 2017 máis recursos e máis disponibilidade orzamentaria para proseguir nesta liña ascendente.